Moi buenas tardes a todos. Non quero comenzar este acto, aínda que non estaba previsto, sen ter unhas palabras de recordo, as nosas condolenzas para as vítimas do atentado de esta mañá. Non estaba previsto de Bruselas e queremos, aínda que sexa deste xeito, telos no pensamento. Quero agradecerles neste primeiro lugar a vosa asistencia a este acto de presentación e darvos a benvida ao Centro de Transfusión de Galicia, que forma xa parte da nova Axencia Galega de Sangue, Órganos e Tecidos, e que daros a benvida a este acto que, aínda que ten lugar nun espacio claramente vinculado á sanidade, hoxe ten como verdadeiros protagonistas aos dous equipos galegos da máxima categoría do fútbol nacional e que, ademais, se atopan ás portas dun dos derbis futbolísticos máis esperados da tempada. Hoxe, Celta e Deportivo e Celta xuntan esforzos con un objetivo común: facer un chamamento sobre a importancia da doación de sangue coa campaña Imposible sen ti, que reflicte claramente o papel imprescindible dos doadores de sangre. Grazas a todos e cada un deles. Temos que lembrar que cada día precisamos 500 doacións, unha cifra complicada de acadar nestas datas perto da Semana Santa, polo que quero agradecer aos dos clubes a súa implicación nesta campaña solidaria nun momento especialmente delicado e que, ademais, este ano coincide coa semana previa ao esperado derbi. Celta e Deportivo queren co seu apoio contribuir ás doacións de sangue e que mellor xeito de facelo que coa campaña Imposible sen ti, que comeza mañán, mércores, día 23 de marzo. Nesta data, unidades móviles de doazón desplazaránse hasta o Pazo de Deportes de Riazor, na Coruña, e hasta o Estadio de Balaídos, e tamén a zona viguesa do Calvario, para convidar así a todos os seus afeccionados a doar sangue. E como xesto de agradecemento, todas aquelas persoas que acudan recibirán unha camiseta conmemorativa desta iniciativa. Convidamos desde aquí a toda a afición do Celta e do Deportivo a que acudan a doar mañá, e tamén podrán facerlo ao largo da vindeira semana, xa que terán a súa disposición unidades móviles nas cidades de A Coruña e Vigo, así como os concellos limítrofes, para participar e unir as súas forzas en torno a un objetivo común: aumentar as doazóns de sangue e, deste xeito, salvar vidas. Todos os que traballamos na Axencia Galega de Sangue, Órganos e Tecidos queremos trasladar o noso máis sincero agradecemento ás directivas destas dúas institucións emblemáticas do noso deporte pola súa especial sensibilidade coa promoción da doación de sangre. E se así máis, quero dar paso aos verdadeiros protagonistas do acto de hoxe: Sergio Álvarez, en representación de o Celta, e Pedro Mosquera. Tedes a palabra. Bueno, boas tardes a todos. Sempre é importante este tipo de actos, sobre todo pola causa, non? Creo que é importante concienciarse cada un de nós, o importante que somos para aquelas persoas que agora mesmo neste momento pois necesitan un pouco de sangue de calquera outra persoa, non? Que en calquer momento pois puido ir a doar para axudar. Eu, bueno, como doante habitual podo dicir que bueno, sempre que podo vou a doar, porque, bueno, sempre digo, non, que en calquer momento pois o que ti doas, pois en calquer momento podelo necesitar. Entón creo que é importante pois este acto, bueno, nunha semana tan importante como é dun derbi non galego, pois concienciar a xente que tanto neste caso sangue de Coruña como de Vigo, que axuntemos entre todos, porque calquera de Vigo ou de Coruña pode necesitar calquera sangue de calquera. Entón creo que é importante este tipo de actos para concienciar a xente de que é importante que vayan a doar sempre que poidan para axudar a unha persoa a salvar unha vida, non? Que se di pronto e dice fácil, pero
cando estás nunha situación de risco e pelexando por unha vida, pois sempre é importante pois a axuda deste tipo de cousas, non? De sangue, de todo tipo de doacións, perdón. Entón, bueno, simplemente pois animar a todo o mundo en Vigo, neste caso, que vai a doar e que poña o seu graniño de area para axudar a moitas persoas a salvar a súa vida, non? Moitas gracias. Bueno, buenas tardes a todos. En primer lugar, agradeceros la labor que estáis haciendo, que para mí yo creo que tiene mucho mérito, es muy importante, a toda la gente que está trabajando para que la gente nos done sangre y todos nosotros donemos sangre. Creo que es muy importante, se puede salvar muchas vidas, como bien ha dicho Sergio, da igual que la gente sea de Vigo o de Coruña, al final esto es un sentimiento común que tenemos que llevarle a las demás personas. Yo también soy donante habitual y realmente cuando lo haces pues te sientes muy satisfecho porque sabes que puedes estar ayudando a una persona que lo necesita y creo que todos deberíamos concienciarnos y saber que es una labor muy importante y como tal pues tenemos que animar a todos a que lo hagan y nada, simplemente animarlos y muchas gracias a todos. Moitísimas grazas, Sergio, Pedro, Sergio. Todo un exemplo de que é posible compatibilizar a rivalidade deportiva coa unión para impulsar iniciativas solidarias, sen duda. E agora cedemos a palabra a doña Carmen Avendaño, conselleira do Real Clube Celta de Vigo, e a do Martín Pita, conselleiro da Área Social do Real Clube Deportivo da Coruña. Buenas tardes a todos e a todos, señor presidente, señor conselleiro de Sanidad, compañeros del Deportivo, del Celta. Hoy es un día muy especial, al margen de, bueno, pues de la rivalidad que existe en el fútbol, ¿no? Hoy yo creo que es una demostración clara de apoyo a la gente que trabaja por el bienestar de la sociedad en general. Por supuesto, todos los equipos de donaciones de sangre son sumamente importantes para la vida de todos nosotros. Creo que esta es la vía que se debe seguir, aparte de la rivalidad que podamos tener deportivamente, que además también tenemos que saberla controlar, porque es una rivalidad sana y no tiene que haber problemas. Al contrario, cada vez nos llevamos mejor los clubes y los jugadores también. Por lo tanto, la rivalidad es un día en un campo y otro día en otro, pero a partir de ahí la solidaridad tiene que ser una meta común para todos nosotros. Yo estoy muy contenta de, bueno, sabéis que me dedico a lo social desde hace muchos años, estoy en el Celta, me siento muy orgullosa y para mí este acto tiene un significativo importante porque demuestra la sensibilidad pues, de los dos equipos más importantes que hay en Galicia, ¿no? Que es el Deportivo y el Celta. Muchas gracias a todos y que este ánimo que hoy nos une sea continuado por el beneficio de toda la sociedad gallega. Muchas gracias. Hola, buenas tardes, señor presidente, señor conselleiro, señor secretario xeral de Deporte, amigos del Centro de Transfusión de Galicia. Bueno, para el Deportivo es un orgullo que nos dejen participar en esta campaña, realmente, ¿no? A nosotros colaborar en este tipo de eventos y de actos institucionales en donde pues, realmente ahí se ve bueno, lo que el fútbol puede aportar, ¿no? Y dónde el fútbol debe estar en estos momentos, pues es muy importante. Realmente, como bien decía Carmen, llevamos muchos años colaborando en estos eventos, desde que nosotros estamos en la directiva del Depor y ellos en la del Celta, estamos intentando aportar algo más a Galicia que un simple partido de fútbol, intentando bueno, generar un sentimiento de que estos derbis son derbis de rivalidad, pero de aproximación. Son derbis deportivos en el que todos queremos ganar, pero con un sentimiento de país, con un sentimiento de construir, bueno, pues algo grande en Galicia, ¿no? Colaborar en esta campaña, pues no es más que está a la altura de lo que es la sociedad gallega y viene demostrando permanentemente. Tenemos que recordar bueno, pues eventos tristes como el accidente de tren de hace unos años, en donde se volcó totalmente la sociedad en estos eventos, en esos momentos, y por supuesto, pues yo creo que nosotros tenemos que estar a ese mismo nivel y a esa misma altura, ¿no? En ese sentido, nosotros estaremos siempre, permanentemente, al lado de cualquier iniciativa que la Xunta de Galicia, que Galicia nos plantee, para el bien de nuestro país, para el bien de nuestra comunidad y de todos los gallegos. Y más que nada, daros las gracias y esperemos vivir un buen derbi dentro de
de unas fechas. Es que Sergio vaya a donar al día ante 3 o 4 litros y a ver si así podemos tener una pequeña ventaja. Muchas gracias. Moitísimas gracias polo voso compromiso e a vosa disponibilidade. E agora queremos convidarvos a todos a ver en primicia o spot Imposible sen ti, que supón o pistoletazo de salida da nosa campaña solidaria. É a primeira vez na historia do fútbol español que nun derbi dos clubes da máxima categoría xuntan esforzos para axudar de forma altruista, neste caso, a centos de galegos e galegas que precisan atención sanitaria e, en moitos casos, precisan sangue. O sangue que solidariamente doan moitas persoas de xeito altruista. Personalmente, coido que o éxito deste partido está garantido, porque aquí gañamos sempre todos. Moitas grazas. Estes homes e mulleres teñen moito en común. Paixón polo fútbol e pola vida. Percorren miles de kilómetros para animar o seu equipo. Son capaces de facelo imposible. Este partido xogámolo xuntos. Galicia precisa cada día 500 doazóns de sangue. Imposible sen ti. Doa sangue. Moitas grazas a todos, boas tardes, benvidos ao Centro de Transfusión de Galicia. Moitísimas gracias aos xogadores que nos honran coa súa presencia, tamén os directivos dos dous equipos de Primeira División do fútbol galego. Moitísimas gracias ao personal do Centro de Transfusión de Galicia, os médicos, as doctoras, a directora, todos os que están facendo todo o día que a sanidade pública estea a funcionar. Sin o Centro de Transfusión de Galicia non podría funcionar prácticamente casi nada na sanidade pública galega, e co Centro de Transfusión de Galicia pode funcionar moito mellor a sanidade pública que estamos prestando a este país, a Galicia. Parece que fai unhos días, cando celebrábamos na Cidade da Cultura, o primeiro encontro entre as dúas aficións a través dos seus xogadores, daquelas presentábamos pois unha campaña que ten o mesmo lema que hoxe, Imposible sin ti. Bueno, xa estamos na segunda volta da Liga, volvemos agora outra vez a xogar. En aquel momento xogábamos en Riazor, agora vamos a xogar en Balaídos. Estamos os mesmos protagonistas, é dicir, os mellores futbolistas de Galicia e dos mellores futbolistas da Liga Española. Sin dúbida non vou a negar a importancia de unha palabra, de un xesto, de unha actitude de un futbolista desta categoría. Non vamos a negar en ningún caso que estamos falando dunha das mellores ligas do mundo e estamos falando de equipos que están en zonas tranquilas da táboa de clasificación desa liga de fútbol das mellores do mundo. Por lo tanto, o que digan eles, pois ese xesto que fagan, que acaban de facer hoxe, é útil aos galegos, é útil sobre todo os que necesitan sangue. Necesitar sangue non se compra, eso non se pode mercar. O sangue está fora do comercio dos homes e, en consecuencia, ten moitísimo máis valor, porque aquilo que non se pode mercar é algo que non ten un valor calculable. E por iso estamos aquí, para min, como presidente da Xunta, pois quero agradecerlle a Sergio a Mosquera e a Sergio e a Pedro, e tamén os dous directivos que nos acompañan, pois todo o que hai detrás neste xesto, en esta tarde de Martes Santo que nos damos cita aquí. Hoxe vimos pola mañá o disparate de derramar sangue de persoas inocentes. Hoxe podemos comprobar a sinrazón do crimen. Hoxe podemos comprobar o disparate de determinadas persoas que creen que asesinando a outros seres humanos pois poden conseguir que imperen o fanatismo, a sinrazón, a violencia e o odio. Hoxe podemos comprobar que se derrama sangue de forma inútil. Lamentablemente, hoxe pois, hai sangue de persoas que pertenecen á Unión Europea, que son veciños nosos, e que pois, o crimen, o fanatismo, os acaba de sesgar para sempre, máis os feridos, que seguro se están atendendo agora nos principales hospitales de Bruselas, máis as familias rotas, máis os fillos sin pai ou sin nai. Hoxe podemos comprobar a barbarie, e por eso hoxe queremos estar aquí tamén para decir que seguro que os hospitales de Bruselas non poderían estar funcionando despois destes atentados terroristas se non houbera doadores de sangue en calquer lugar do mundo.
Por eso, que os clubes máis importantes do país fagan este esforzo, a súa presencia, pois é moi clarificador. Aquel spot que presentamos no partido de ida en Riazor e agora que volvemos a presentar no partido de volta, pois foi un spot que tuvo 50.000 reproduccións en YouTube. Por lo tanto, foi un spot visto donde o exemplar comportamento das aficións que vimos no campo en Riazor, estou convencido que se van a repetir agora en Balaídos o próximo sábado 2 de abril. Decía Carmen Avendaño, e é certo, tamén o amigo da directiva do Depor, que a rivalidade non ten nada que ver coa fraternidade. A rivalidade e a fraternidade son conceptos que poden ir da man. Un pode, nunha familia, ser dun equipo e o outro irmão do outro equipo. Un pode gustarlle unha cousa e outro gustarlle a contraria. Un pode votar a un partido político e outro irmão vota a outro partido político e iso non ten nada que ver coa fraternidade e con ser galegos e coincidir no básico. E o básico é que esta doazón de sangue o facemos porque é necesaria. Pois vamos a pedir que as aficións do Depor e do Celta, pero tamén que calquer ciudadano da área metropolitana de Vigo ou da área urbana da Coruña, pois que saiban que hai autobuses que van a estar a partir de mañá a disposición e durante toda a próxima semana a disposición das persoas que queren pois facer algo útil, que mellor que devolver a vida e a saúde a outras persoas. Eso é o máis útil que pode facer alguén e ademais que non custa nada, salvo pois ir por ali de paso che miran a tensión, che fan os indicadores básicos da analítica, co cual fan un rápido escaneo dos valores básicos do sangue, polo cual algo que ademais invirte o tempo, non? E por último, quixera decirles que este centro é fundamental. Hai moita xente que cree que, bueno, que isto é unha estrutura administrativa e un edificio, pero neste edificio depende que os hospitais funcionen as 24 horas. Deste edificio depende que unha persona politraumatizada nunha estrada galega poda entrar nun hospital e se faga todo o imprescindible para devolverlle de forma rápida a súa saúde. E sin este centro nada funcionaría. Se pode ter un bo diagnóstico, se pode acertar no tratamento, pero se non hai sangue non é posible practicar medicina. As 500 doazóns que necesitamos diariamente é unha mostra da importancia estratégica deste líquido vital para devolver a saúde ás persoas. No Servizo Galego de Saúde estamos atendendo aproximadamente 2.700 urxencias diariamente e estamos facendo aproximadamente 500 intervencións cirúrxicas nos bloques cirúrxicos dos hospitais e estamos facendo 3 trasplantes diarios. Para un trasplante de fígado se necesitan entre 20 e 25 doazóns. Devolver a vida cun trasplante de fígado para unha persona con unha cirrosis hepática, pois se non tuvera 20 ou 25 personas que acompañaran o órgano básico, pois ese trasplante sería un fracaso. Non poderíamos devolverlle a vida a todas estas personas. Por lo tanto, é imposible o fútbol entre o Celta e o Depor sin galegos, é imposible a sanidade pública sin sangue, é imposible, en definitiva, Galicia sin galegos que doan sangue e que lle guste o fútbol. Máis de 400.000 persoas son doadoras en Galicia. 400.000. Desas 400.000, cada ano, 110.000 fan unha doazón polo menos unha vez ao ano. E o que pretendemos agora é incrementar neste período que empeza a Semana Santa, que probablemente haxa accidentes de tráfico, a pós-Semana Santa, no que hai intervencións cirúrxicas que quedan aplazadas como consecuencia da decisión do médico ou do paciente, necesitamos arrancar despois de Semana Santa con moito cos arquivos cheos e cos doadores sensibilizados. Finalizo. Gracias a Sergio, que é un dos mellores porteiros da Liga Española. Non creo que deba donar 4 litros de sangre antes do partido. Non yo recomendo. Creo que nin siquiera un directivo do Depor pode pedir isto en público porque sería tal como pedir ao porteiro que se dé sangre antes do partido, pero en fin, me parece razonable que o diga porque non deixa de ser un gran portero. Vamos a ver cantos valós para do Depor, vamos a ver Pedro cantas veces chega a porta, en definitiva. O único que non sabemos é o resultado, pero o que sí sabemos é que vai a ganar Galicia. Moitas grazas.